nena que sempre cantaba. Estamos hoxe Soiña no seu cuarto imaginaba. Estamos hoxe En de si mesma alguén escoitaba. Estamos hoxe, estamos hoxe. Quen era onte? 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 Quen é a que canta por min hoxe, hoxe? Quen era onte? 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 Quen é a que canta neste xogo de palmas? Xogos de palmas, olladas cruzadas, medran nos voces de espiñas enanas. Sempre dormimos coa luz apagada Pra coñecernos os monstruos e as fadas. Levo gravados no peito os polvos da avoa que hoxe me salvan. Ainda sinto os alumiños que me daba miña nai cando choraba. Piso con paso pesado pra marcar camiño que lle faga falta. Xogos de nenas son os que me sanan. Xo. Dime. Quen era onte? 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 Quen é a que canta por min hoxe, hoxe? Unha nena canta só, outra escoita o seu cantar. Os seus ollos brillan xuntas, nunca volven só a xogar. Unha nena canta só, outra escoita o seu cantar. Os seus ollos brillan xuntas, nunca volven só a xogar. Quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que, quen é a que, quen é a que canta? Quen é a que canta? Quen é a que canta? O bar da cantina. Superamos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidos a todo o mundo. Hoxe, bueno, outra vez en día luns, estamos outra vez aquí con vos, adiantando outra vez o programa, pero bueno, hoxe ven un programiña cargado de emocións, bueno, como xa vos anunciamos, temos un convidado moi especial, pero antes de nada, quero darlle paso a Gonzalo, que está, bueno, Gonco, que está aquí con nós como sempre. ¿Qué pasa, Milito? ¿Qué pasa, chavales? Pues como dices, ¿no? Aquí para no contraprogramar a la Champions League, otra vez de lunes y lo dicho, yo creo que esta semana tenemos un programa bien chulo con una entrevista que, bueno, que creo que de más actualidad imposible, ¿no? Por lo que se viene la semana que viene, con un postpartido que seguramente dé mucho que hablar y nada, encantadísimo de estar una semana más por aquí. Bueno, pois nada, pois é así é, Gonzalo. E sen máis preámbulos, pois vamos a presentar o convidado de hoxe, que non é outro que o presidente do Club Deportivo Arenteiro, Argimiro Marmontes. Benvido, Argimiro, e moitas gracias por estar aquí con nós hoxe. A vos por invitarme e encantado. Bueno, pois nada, espero que pases un bo ratiño. Nada, por poñernos xa en situación un pouquiño, como todos saben, o xoves Pois dende as distintas redes sociales de Club Deportivo Arenteiro convocáronse eleccións para a presidencia. O teu mandato e a da túa xunta directiva terminaba en xullo, se mal non recordo, sobre o 5 ou 6 de xullo, e, bueno, pois nunha decisión que eu teño que decir que me parece bastante acertada no senso de adiantar estes comicios a época de maio, pois o que quero preguntarche pa empezar é un pouquiño se hai xa algunha alternativa, se a xunta directiva de Club Deportivo Arenteiro ten constancia de algunha candidatura aparte da propia que poida ou non poida haber con Argimiro Marnotes, que despois xa non lo comentarás. Pois non, en principio non hai coñecemento de ningunha candidatura. Hai que pensar que as eleccións son, por así dicir, presidencialistas, non? Aquí o único que se elixe é o presidente, despois o presidente nombra a súa xunta directiva, non? Pero non, polo momento non hai iniciativa ningunha. Hai que recordar que hai ata o día 15, a asamblea o 16, puxemos un día e unha hora por poñer algo, porque senón iba a ser un follón, puxemos ata o día anterior, creo que hasta as 20:30 polo propio correo do club a que quen queira, aquel socio que queira, pois eso, presentar a súa candidatura para ir a unhas eleccións na asamblea do día 16, pois que se animen. Nós, a directiva, estamos a disposición de calqueira para que calqueira queira tamén calquer tipo de cuestións, de aclaracións ou tal, pois tamén poder dalas con tempo, non? Simplemente, polo momento, pois, sin constancia de nada, vamos. Sí, vamos, oficialmente supoño que nada, pero extraoficialmente No, no. alguén que se achegara a ti para, No, como ben non dis tú, interesarse pola situación do Arenteiro. No, se non houvese che comentado ahora, hai xente que se está mostrando interesado. A min, polo menos, non mo mostrou naide. Non quere dicir que ao mellor non haxa algunha persoa que este pensando en facelo, o cual, benvido sea todo o mundo, porque isto trátase de que os que pasamos por aí vemos a Club Deportivo Arenteiro antes de vir, cando estamos, cando nos vaiamos, e seguiremos sendo todo de Club Deportivo Arenteiro. Quen vai permanecer é o club, e o resto somos persoas que vamos pasando por aí, e nada máis. Bueno, continúa, Gonzalo. Sí, no, por dar un poquito de continuidad a esto, ¿no? Y asumiendo que, bueno, que a 10 días, a 9 días vista de esta fecha límite, ¿cómo te ves tú de fuerzas, de ánimos? Porque entiendo que al final, pues es un trabajo que generará muchas alegrías, pero que también es ingrato, ¿no? En el sentido de que implica esfuerzo, horas, trabajo. Sí, vamos a ver, eu un poquiño por poñernos en situación, non? Recordemos todos cando empezou este proxecto. Este proxecto empezou, pois, empezámolo, pois, basicamente tres, catro persoas en xullo do ano 20, eu animado por Xan Pinal e por algunha outra xente, pois damos o paso pa diante, e, bueno, levamos estes 4 anos que, bueno, deportivamente non foron máis que anos de alegría, pero tamén é certo que conforme vai crecendo o club, pois un vai no pasando peor en canto a que é moito máis esforzo persoal, tes que andar buscando moito máis recursos, e ao final pois ves que crece exponencialmente o club en canto a resultados e en canto a estrutura deportiva, pero que lle falta ese plus tamén ao club de crecer en estructura propia, non? E méteste na dinámica de todos os días e non tes tempo, non tes ningún minuto para pararte e dicir: "Por que non o facemos desta maneira ou doutra?", non? Isto é unha voráxide total, o sea, todos os días tes que estar tomando decisións e tes que estar tirando pa diante sin pausa. Entonces, bueno, nese sentido, forza, véxome con toda, pero o que digo, que non é o que necesito eu, sino o que necesita o club é máis estrutura. Máis estrutura, ben sexa se me presento eu e non se presenta nadie máis, ou se se presenta outra xente e me presento eu e hai votacións, ou se presenta outra persoa solo. O que temos que pedir, sexa a min ou sexa a outro, é máis estrutura. Máis estrutura e manter a dinámica que temos de club en canto a deporte, por así decir, pero a estrutura sí que fai falta reforzala. Ah, podes seguir, Gonzalo, podes continuar, que eu despois teño aí unha preguntiña tamén que vai un pouco Sí, hablabas de. Sí, al margen de coincidir, ¿no?, con lo que planteas, que es evidente que yo bueno, por tirarte un capote, ¿no?, en este sentido, decir que evidentemente que claro, vosotros llegáis a un club en tercera ref, un club pequeño, y ahora mismo os encontráis gestionando, pues, un coche, o sea, un proyecto mucho, mucho más grande, mucho más complicado. Entonces, en ese sentido, que evidentemente ensayo, error, ir haciéndolo lo mejor que se puede en cada momento con vuestros aciertos y vuestros errores, ¿no? Pero comentabas una cosa que yo creo que, bueno, que se comenta mucho, ¿no?, tanto en Espiñedo como tal, que hablabas del tema de los recursos. Entiendo que el ejercicio está sin cerrar a día de hoy, ¿no? Que no un cierre de ejercicio en el sentido de si habrá déficit, si más o menos se ha salvado el presupuesto. Digo, sé que al 100% es difícil, pero. Yo solamente os puedo adelantar una cosa. Yo creo que el resultado económico, yo creo que va a ser sorprendente. Lo dejo ahí, vale. Lo dejo ahí porque, como bien decís, está sin cerrar, vale. Y hay mucha gente, bueno, por la dinámica de todas estas temporadas anteriores, aún hay alguna gente, alguna empresa, algún patrocinador que ahora es el momento este al final de temporada que hacen sus aportaciones. Yo voy desde aquí, si nos están viendo y si no, personalmente lo haré, les tiraré un poquito de la fibra porque, bueno, esto es un proyecto que sin toda esta gente es imposible, ¿no? Y lo que sí es cierto es que, bueno, hay que pensar que en tercera división, cuando llegamos, recordaréis, ¿no? Había un déficit, yo no sé si eran 30 y pico mil euros o una cosa así. 30.000 euros, 35, sí, por ahí. En dos temporadas, pues le liquidamos todo. Bueno, pues eso nos tiene que dar la tranquilidad de saber que siempre hay gente que va a apoyar al Club Deportivo Arenteiro, vale? Pero lo decías bien antes, esto ya no es conducir un coche de cuatro marchas manual, no, esto es un automático, pero que aceleras y corre, quiero decir yo. Entonces hay que tener mucho cuidado porque el club es lo primero y tenemos que tener, pues eso, los pies en el suelo, pues para poder seguir avanzando, ¿no? Y no es fácil, no es fácil porque, bueno, porque ahora a la gente le hay que decir: "Mira, este es un proyecto ya otra vez a 4 años, no arrancamos de tercera división, arrancamos en primera ref y aún tenemos que pensar qué queremos hacer. Mantener el equipo, crecer un poquito, no asustarnos si damos un paso atrás para volver a dar un paso adelante", que estas cosas en el mundo del fútbol pueden pasar. Entonces hace falta, pues eso, esa serenidad y contar con esa gente que tenga esa serenidad. Porque hasta ahora fueron temporadas que fueron todas de maravilla, ¿no? Pero puedes dar un paso atrás sin querer, porque esto es un deporte muy jodido para eso, o sea, no es un negocio cierto el fútbol, ¿no? Pero das un pasito para atrás y sabes que puedes volver para adelante. Bueno, pues tenemos que pensar en eso, ¿no? Y yo lo que pido es eso, que se acerque gente al Club Deportivo Arenteiro, bien sea con una presidencia continuista o con una presidencia nueva. Yo, por mí, encantado, porque yo ya colaboraba con el club antes de coger el club, lógicamente estos 4 años ya al frente del cañón y seguiré siendo un máximo exponente en cuanto a colaboración con el club, lo tengo clarísimo, ¿no? Y a partir de ahí, pues bueno, vamos a dar pasos, quedan 10 días bonitos también para que la gente piense y para que la gente o se acerque o nos diga: "Oye, marcha, que me pongo yo". Encantado. Yo, todo lo que sea que el club avance, encantado, encantado de la vida. Eu a razón desto quería che facer dúas preguntas. A sorpresa da que nos falas é unha sorpresa positiva ou unha sorpresa na que os socios do Club Deportivo se poidan levar a man á cabeza? No, eu penso que non, que vai haber unha certa estabilidade, vale? Eu penso que a xente vai nese sentido pois estar, penso que tranquilo. Pero bueno, non son capaz de dar unha cifra. Xa, no, tampouco fai falta dar unha cifra, non é necesario. Moito, parece que non, ainda queda moito por andar, eh? Para que vos fagades unha idea, a estas horas deste día, Club Deportivo Arenteiro, igual que outros clubs, Non saben o que van cobrar da federación, para que vos fagades unha idea. É que isto, cuidado, eh. Temos unha estimación, eu penso que temos unha estimación á baixa, co cual podemos levar unha alegría, vale? Pero bueno, hai que velo, quero dicir eu, porque hasta o momento non Porque se ve máis que habíamos falado de sobre uns 200 e pico mil euros contando televisión e demais, non? Sí, Por aí exactamente, habíamos pero falado. Veremos o que é ao final, eh? Vale. E bueno, a outra pregunta que che quería facer era por unhas palabras túas do outro día na Región, que che fixeron unha entrevista onde falas de que non é incompatible co novo cargo que teño na Xunta, Non, non é, pero sí, non é. sí, no, sí, é por poñer en contexto a frase, pero sí que é verdade que tamén quero ver hasta onde está disposta a ilusionarse a xente con este proyecto. É o que Entonces, quero dicir. eu o que vou con É un estas pouco do que palabras. estamos falando. É un pouco do que estamos falando. Estamos en primeira vez, vale? Aquí non podemos estar elixindo unha presidencia como se estuviéramos en terceira división. Que queremos ser? Que queremos facer? A onde queremos ir? Queremos dar un paso máis? Queremos dar un paso máis? Por que non? Pero para eso fai falta ilusión, xente que crea nesto e xente que aporte. Precisamente por eso. O que che quería preguntar con isto é si o mellor é o que necesita Argimiro para dar a decisión de tomar outra vez o paso ao frente, é dicir, buscar máis recursos humanitarios, porque ao final, pois nunha directiva tan corta como é a vosa, o mellor non se dan feito todas estas labores da maneira máis óptima e buscar eses ingresos extra que che permitan estar máis. Sí, aparte dos ingresos extras que permitan, o que si é certo é que profesionalizar o club non é tanto ter unha directiva máis amplia, sino que nós, como masa social, entendamos que ten que crecer o club estructuralmente, que non dependa do directivo. Aquí ten que haber unha serie de xente, incluso asalariada, vale, que faga uns certos traballos. Que isto sea unha empresa. Unha empresa dos socios, pero unha empresa. Porque senón é moi complicado. É moi complicado que a xente lle quite do seu tempo, que a xente, bueno, pois é que é moi complicado, porque todo o mundo andamos a un millón de cousas, e nese sentido, a estrutura do club é o que temos que intentar mellorar. Mellorar, sí, dende logo. Cando falo da estrutura, falo deso. Falo de temos moi ben a parte deportiva, temos que procurar que eso continúe, de aí que tamén se adianten as eleccións para poder, sexa quen sexa, planificar e facer certas incluso seguramente renovacións que todos estamos pensando, pero eso tes que facelo desa maneira, porque senón poñámonos no caso, non? Que pois podemos dicir: "Oye, pois vamos a renovar o entrenador, o director deportivo, o este, o outro, tal", e en julio eleccións, vale? E que facemos? Xa. No, eso está claro. Entonces, bueno, nese sentido, eu penso que son 10 días onde eu invito a todo socio a que o pense, a que son socios dun club importante, dun club de primeira ref, da categoría de bronce que pode ser da Liga Española, que estamos entre os 82 millores equipos de España, e, bueno, pois temos que saber manter o tipo deportivamente e saber tamén crecer estruturalmente. E aí temos que estar todos. Sexa quen sexa o presidente, pero temos que estar todos. No quisiera dejar que quedó ahí un pelín abierto, ¿no? Con respecto al tema de la federación, me interesaba saber, bueno, ahora la federación está inmersa, ¿no?, en un proceso de tsunami o de cambios, no sé si estéticos o estructurales, lo veremos con el tiempo, ¿no? Sí. Al final, la primera ref es la principal competición deportiva gestionada por la Federación Española de Fútbol. No sé si estos cambios, si ha habido algún tipo de comunicación con los clubs, porque es evidente, y tú lo sabes mucho mejor que yo, que primera ref es una competición casi deficitaria en el sentido de decir, o los clubs, pues como puede ser el Club Deportivo Arenteiro, se busca las mañas como buenamente puede para sacar cada euro, cada céntimo adelante, o pues como el Depor, ¿no?, nuestro rival de hace 15 días, Presentas un déficit de 4 millones de euros, pero que hay muy, muy poquitos clubes que sean capaces de ser solventes en esta categoría. Entonces, no sé si sabéis algo o. No, vamos a ver, la dinámica de la federación respecto a los clubes, al menos lo que nosotros vivimos, sigue la misma. Nosotros los interlocutores que tenemos en cuanto a preguntas, aclaraciones o demás, es la misma gente, ¿vale? Y sigue con el mismo funcionamiento, ¿no? Es cierto que desde que pasaron estas cosas como que son más asequibles a la hora de hacer ciertas preguntas y tener unas contestaciones más rápidas, pero lo importante seguimos sin concretarlo todavía, ¿vale? Yo solamente pienso que, bueno, lo que esté pasando en la federación, a mí lo que me lleva la idea a reflexionar es que para esta categoría, para la primera RFEF, tiene que haber un diálogo, que no lo hay, entre la RFEF y la liga. Yo creo que entre los dos tienen que saber qué hacer con la primera RFEF, porque es cierto que no está considerada profesional, pero también es cierto que está muy por encima de lo que podemos considerar como amateur. Entonces, a lo mejor, pues lo que yo os decía antes de la Liga de Bronce, pues a lo mejor esta tiene que ser la Liga de Bronce y la Liga Española tiene que haber Liga Oro, Liga Plata y Liga Bronce, por llamarle de alguna manera. Sí, por chamarlle de alguna forma. No, es que Claro, es que. Es que tú, Argemiro, planteabas algo muy interesante, ¿no? Hablabas antes de, bueno, en términos políticos, ¿no? De visión estratégica, ¿no? Con respecto a lo que sería Club Deportivo Arenteiro. Y da la sensación, ¿no? Que desde la Federación Española de Fútbol no existe esa visión estratégica de saber qué queremos que sea esta primera RFEF, ¿no? Es un poco lo que estamos planteando y era por si, bueno, como. No, no hay mayor comunicación. Hay cosas que se están avanzando. Por ejemplo, entró en vigor, yo no sé si fue el viernes o un día de estos, el convenio colectivo de primera RFEF, ¿vale? En ese convenio colectivo se fija ya los sueldos que tienen que tener los jugadores, habla de los 20.000 para este año que entra, pero ya habla de 25.000 para el año siguiente. Está todo muy bien, quiero decir yo, para la gente que se quiere dedicar al fútbol, pero ese convenio no habla de qué más recursos van a tener los clubs. Entonces, esto Es que, está muy bien y lo pagan otros. Entonces, eso es un poco la. Por eso quiero pensar yo que detrás de ese convenio y de ese acuerdo, que me parece dignificar la labor de los profesionales del fútbol, sean jugadores o sean técnicos, es importante, porque, bueno, también le dedican mucho tiempo, muchas horas y tiene que ser así. Pero, por otro lado, esto pienso que tiene que dar pie, y espero que sea así, para que haya ese diálogo entre federación y liga y algo quieran hacer con nosotros. Eso espero. Que son Mira, esperanzas, ideas que yo pienso que tendrían que ir por aí los tiros, nada más. Sí. Pois mira, Gemiro, eu tiña preparado unha pregunta que, bueno, rondan moita xente, non? Pero voucha facer en voz dun usuario que está aquí véndonos no chat en directo. E sí que é certo que o millor, como ben explica o comentario, un dos déficits do tema Arenteiro en relación a ingresos e demais pode ser o tema do merchandising. Entonces, pregunta aquí se non crees que habedes perdido moitos cartos coa falta de merchandising por falta de bufandas, camisetas a tempo, etcétera. E di que tamén, polo demais, que gran xestión, Argemiro. Vamos a ver, témolo claro. Témolo clarísimo. Temos claro que ese é un dos déficits que temos, que teríamos que estar vendendo máis online en certas cousas, pero a min gustaríame, e de verdad, non sei, o mellor temos que facer a experiencia de que sea quen sea o presidente, sea quen sea a directiva, que algún socio pase unha semana con nós. Porque sería boa cousa, dígolo de verdad, eh? Porque vamos poñer un exemplo, vale? Vemos o Depor, vemos unha tienda que hai ali. Esa tienda non é do Depor, esa tienda é da marca. E pon ali e fai as ventas, e gestionan todo. O Arenteiro para facer eso ten que pagar previamente todo o que encargue, ten que despois ter a posibilidade de ter alguén que a venda, que ao mellor que non sea nunha tienda do pueblo, pero ao mellor un local. Hai unha serie de cuestións que a nós. A nós o feito de ter que pagar antes para despois recuperar xa nos pode ser un problema. O sea, nivel liquidez, claro. Claro, é que nós temos unha base. Hai que escoller que é mellor pagar antes isto ou pagar isto antes. Entonces entendo sei que queres dicir. Pero sei que hai moitos problemas que é que é algo que no, a min que mo di a xente pola calle, e eu entendo perfectamente. Eu entendo perfectísimamente. Pero é algo no que temos que mellorar tamén. Si crecemos nese tema estructural, isto é unha solución que podemos dar sin lugar a dudas. Sí, quizáis o mellor, pois o que eu pretendía antes un pouco ca miña pregunta, non? No sentido de que cantos máis recursos humanos, pois o mellor pode haber unha persoa encargada pois de negociar con distintas marcas, o mellor o que ahora xa o Arenteiro vai tendo un pouquiño de peso, quizáis un pouco máis de visibilidade, pois o tema de Diego Rivas outro día, pois ao final eso chama as marcas, os patrocinios, etcétera, etcétera, e o mellor pois me parece que sería unha boa idea, pois quizáis pois unha persoa na próxima directiva, sexa contigo ou sexa con outro, que se encargue solo deste tema de imaxe, marketing, merchandising. Sin lugar a dudas. Penso que o mellor canto máis unha persoa se encargue de temas particulares, máis recursos podemos sacar. Entonces, bueno, eu dende aquí, sexas tú ou sexa quen sexa o próximo presidente, pois tendo llamado a este tema. Está claro. Sí. Bueno, ya por cerrar, ¿no? Este tema así más de, bueno, más de gestión económica con respecto a federación, etcétera, etcétera. La asamblea pasada se comentó la posibilidad de la conversión a SAD, ¿no? Sí. Y que entiendo que al final lo que pretendía era de alguna manera que toda aquella persona que invirtiese en Club Deportivo Arenteiro tuviese control sobre su inversión. Entiendo que los tiros iban por ahí. A día de hoy, no sé cómo está el tema. Cuento lo que fue pasando y cómo fue evolucionando todo, ¿no? Evidentemente, era unha asamblea donde veníamos de arrasar en segunda ref, vale? Damos unos resultados buenos y, bueno, pues por lo que vemos que hacen otros, el tema de la Sociedad Anónima Deportiva, pues es un tema interesante. Pero claro, nos metemos a la faena, ¿no? Y nos vemos primero que tuvimos la necesidad, que es un tema que hai que poner en valor, que hubo que poner un aval de 200.000 euros para poder competir. Hubo que buscarlo, hubo que ponerlo. Vale, entonces empiezas a ver un tema de requisitos que te empieza a pedir la federación y tú dices: "Hostias, que a lo mejor es que no estamos preparados para coger lo que tenemos y pasarlo a un tema que pueda pasar a Sociedad Anónima Deportiva, que hace falta más tiempo, que a lo mejor nos hace falta una temporada completa para lo que es el sistema contable, lo que es todo lo que lleva en sí el club, adaptarlo a esa posibilidad". Y a eso nos estuvimos dedicando. Yo creo que la temporada que viene va a ser más factible que esta. En esta en la que estamos nos hubiésemos vuelto locos de la cabeza todos. Completamente. No sé lo que hubiese salido de ello, lo digo de verdad, porque sigo pensando que puede ser buena idea, pero yo creo que es una idea que a lo mejor la planteamos en ese momento, pero hoy tengo que decir que era prematura en esta temporada. No, pero yo sigo diciendo que es un tema que a lo mejor hay que seguir hablando y hay que estudiarlo y hay que ponerlo encima de la mesa, ¿vale? Pero ya os digo, fue físicamente, contablemente y, bueno, muy complicado iba a ser y, bueno, yo creo que hoy por hoy pienso que es un acierto seguir teniendo la idea, seguir pensándolo, pero no hubiese sido buena idea al final hacerlo en esta temporada. Hay otras opciones y, de hecho, en la competición vemos que hay gente que sigue como club deportivo, ¿vale? Sin ser Sociedad Anónima Deportiva, pero yo, de las pocas conversaciones que tengo tenido con gente que están como club, todo el mundo lo está pensando. Y es cierto que los que lo empezaron a transformar les lleva más de un año hacerlo. O sea, hay una serie de requisitos económicos importantes, tienes que hacer una serie de auditorías y demás, que, bueno, que tienes que tener todo muy bien organizadito para que esto suceda. Me explico? Entonces, sí, bueno, non é de un día para outro, eso está claro. No, eso está claro. Bueno, xa por ir rematando, que tampouco che queremos quitar moito máis tempo, Argimiro, eu vouche ler aquí outra pregunta que tamén iba un pouco relacionado no que eu quero tamén saber, que no que falaches tú en temas estruturais, pero bueno, xa tema de instalacións e demais, se preguntan por aquí, Que se chamou os donos fai 2 ou 3 meses dende o Concello, bueno, máis que preguntar, afírmano por aquí, para comprar os terreos e que non hubo máis chamadas ao respecto. Entón, como ves ou como está ese tema Mira, de Espiñedo de cara ao ano que ven? Vamos a ver, un dos grandes hándicaps, problemas que ten Club Deportivo Arenteiro, vos védelo que viaxades co club moi a menudo, son as instalacións. Xa non solamente as instalacións para xogar os partidos oficiales, pero temos problemas para entrenar, temos problemas para que todas as bases teñan onde xogar, temos que crecer aí tamén en instalacións. Club Deportivo Arenteiro aí xa non dá chegado, quero dicir, eu non dá feito. O sea, nos tentamos facer algunha cousa e saliunos mal, vale? Pero a idea é que as administracións, como se ten feito noutros tempos, téñense que poñer de acordo e teñen que facer crecer non a Club Deportivo Arenteiro, sino a Carballiño en instalacións. A toda a zona do Carballiño, ao mellor esta provincia necesita máis instalacións de campos de fútbol de erva natural, que non ten moitos. Aquí tes o Couto e que máis tes? Que máis tes? Quero dicir, eu non. Sí, podes ir a Xinzo, a Verín e tal, pero, Verín, bueno, é que, pero nin capacidade de público, o que lle falta unha cousa, falta outra. O que si é certo é que Espiñedo é a peor instalación deportiva, non solamente desta categoría, sino de segunda ref, e en terceira división aínda non estamos tampouco entre os millores. Entonces, bueno, é que fai falta algo, e temos que aproveitar o tirón de Club Deportivo Arenteiro para que Carballiño conte con unha instalación nova. Entonces, sexa Espiñedo, sexa Espiñedo ou sexa outro sitio, que hai varias posibilidades. A mí me consta que o Concello está movendo varias posibilidades. Está, bueno, eu non sei se falaron, non falaron cos propietarios desas fincas, pero comprar terreos tamén leva o seu tempo, planificalo leva o seu tempo, tes que ter un planeamiento para poder expropiar onde non chegues a un acordo. Bueno, volvo a dicir, aí o que espero é que o Ayuntamiento reaccione, presente o proxecto que sea en Espiñedo ou en outro lado e pa diante co que sea. Nós, desde logo, aquela cousa primeira que se poida facer, que se faga. Eso tamén o teño claro. Porque, volvo a dicir, quero dicir, é unha pena. A min, bueno, pois eu que sei, a min dame pena cando veñen os equipos e tes que dicir: "Mira, non, que estás de pé". Isto é o que hai. Entonces, ao mellor, veñenche este ano, e o ano que ven, bueno, alá non, que fai moito frío, hai que estar de pé, vémolo na tele, e punta pelota. E iso tamén é un problema. Sí, dende logo. Estou totalmente Logo, de acordo. Día vernos ali con 20, casi 29.000 personas. É que, fixádevos unha cousa, evacúase antes Riazor que Espiñedo. Sí, totalmente. Védelo, non? Outro día, Non sei se antes, pero de maneira máis ordenada, seguro. Pasaron 10 minutos e, desde logo, desde a grada xa poucos días. Espiñedo, pois, mira, o que solamente o que é evacuar a xente. Sí, eso penso que é un dos problemas principais de Espiñedo e penso que hai que dar un resultado xa cuanto antes. No, é que máis vémolo, o sea, nin a grada que temos é válida. Nin a grada que temos é válida. Por pendiente, por insegura, bueno, pois, eu penso que é o momento de dar un carpetazo e pensar en que hai que facer outra cousa. Eso é importante tamén de cara ao proxecto futuro. Entonces, bueno, eu espero que máis pronto que tarde teñamos a vía de solución para eso. Despois farase con máis tempo, con menos tempo, pero hai que ter algo encima da mesa para dicir: "Veña, vamos a por isto". Hablábamos antes, Argimiro, de que, bueno, que evidentemente uno de los motivos de adelantar las elecciones es dar tiempo, ¿no?, a la nueva presidencia o a vosotros mismos, ¿no?, a planificar deportivamente. Volvamos, ¿no?, a lo plausible, que todo apunta, ¿no?, a continuidad, a estabilidad en el proyecto. Yo no sé si ya ha habido contactos en este sentido, si sabemos, porque evidentemente asumo que tanto Alex como Javi, pues que tienen que estar ya en el radar de otros muchos clubes pues, por méritos propios, ¿no? Por el gran trabajo que están haciendo este año. Entonces, no sé si en ese sentido nos puedes tranquilizar un poco y decirnos que, bueno, que A priori, si todo va bien y todo está tranquilo, que seguiremos. No os puedo tranquilizar nada porque yo son personas con las que estoy casi todos los días, pero hay cosas por las que por respeto no nos hablamos. ¿Me explico? Ellos saben que nosotros adelantamos elecciones con esta idea. Ellos saben que puede ser uno o puede ser otro que no conocen quien tenga la presidencia. También es cierto que saben que lo adelantamos para que quien sea que lo haga cuanto antes. Yo sé que en los que estemos pensando todos son gente que quieren al Club Deportivo Arenteiro, tienen aquí pues un sentimiento ya muy arraigado, pero esto es fútbol. Y si algo aprendí en estos años en que te tienes que acostumbrar a que la gente va y viene. Y si queremos que la gente que realmente interesa se quede, vuelvo a decir, es importante lo que pase el día 16 y que se vea que hay un proyecto de futuro para que a quien le interese seguir en Club Deportivo Arenteiro vea que existe ese proyecto. Eso es importante. Por eso no puedo decir nada porque nada sé. Pero ojalá pues el 16 sea como sea, pues se salga con la fuerza suficiente como para a los 5 minutos llamar a quien interese y decir: "Oye, venga, seguimos, ¿te animas? El proyecto es este". E pa'lante. Eu dúas cousas moi rápidas. Ah, querías preguntarlle algo máis, Gonzalo, non? No, dije que así sea. Ah, perdón. É que ás veces vaime con un pouco de retardo. No, eu quería che preguntar polo tema das eleccións, unha cousa que se me veu á cabeza estes días é que, bueno, sabemos todos que o día seguinte é festivo e ao mellor algunha xente tiña aproveitado para sair de ponte ou que sexa. Dende os estatutos hai algo que esa xente que ao mellor non poida acudir, poida. Polo tema do voto delegado, non hai nada. Exacto. Eso é un tema que lle temos que dar tamén unha volta aos estatutos, porque daste conta delas cando hai esta situación. Sí, cando. Pero non hai nada que o permita, entonces tampouco que o queremos contempla. que despois haxa unha impugnación ou calquer cousa ou o que che di os estatutos é que ten que ser entre 10 e 20 días nese período, nin antes nin despois. Entón, bueno, buscamos unha data, pois eso, víspera posible. Máis próxima posible, claro. Xa. Bueno, pois eu pola miña parte non teño así moito máis, só unha última cousa, é verdad que eu dende aquí quero agradecerche se continúes ou non continúes como presidente do Club Deportivo Arenteiro estes 4 anos que esta directiva, este equipo, toda a afección, compartimos, como decía o lema, un soño, cumplímolo, esperamos poder cumplir máis. E hai, creo que varias cousas nas que se ha ido mellorando, aparte do Deportivo, porque o Deportivo é evidente que é algo que non se pode nin poñer un pero, porque falábamoslo antes fora de cámaras, nadie contaba con esta situación a día 6 de maio. Pero bueno, hai cousas como a comunicación que penso que se pode mellorar, pero que se está progresando moito con tema de redes sociais e demais. E hai outra cuestión que aquí tamén nos la pregunta, que era o último que che quero preguntar, que é o tema do campo. O campo de Espiñedo sufriu moito nos últimos meses, anos, sobre todo tamén desde que se cambiou. Eu quería che preguntar que pasou aí este último mes que choveu todo o que choveu esta semana e vemos un campo que casi Mira, está a altura de fútbol profesional. Sabes o que pasa, Milito? Que hasta o terreno de xogo pide cartos. E cando llos das, a cousa funciona. Xa. Hai que darlle de comer a todo o mundo. Claro, o sea, a verdad que, bueno, ahora dimos cunha xente moi profesional, son a mesma xente que fixeron o Couto, vale? Bueno, pero bueno, tamén é un sacrificio económico importante. Bueno, Club Deportivo Arenteiro non ten medios propios como ningún club, quero dicir, eu isto é algo que polo general os clubs teñeno externalizado, non é algo que se lle ocurra ao Club Deportivo Arenteiro, non? E o que sí é certo é que, bueno, que sí, a verdad que outro día daba gusto ver o campo, e aínda así, no verao, pois levará unha boa obra de reposición, de mantenimiento, porque tes que estar continuamente nel, tes que estar continuamente nel. Cando non hai fútbol é cando tamén hai que cuidar das cousas e, bueno, pois así seguiremos. Pois moi ben. Non sei se tes algo máis ti, Gonzalo, para Ramiro. Eu o que vos quero aproveitar tamén aquí pa vos e para quen este escoitando, que foron 4 anos moi gratificantes. É certo que moitas veces, mentras a xente disfrutaba, eu, inda que o disfrutaba, levaba por dentro: "Joder, hostia, si se supera o que aquí estamos traballando", tal, pero fíxeno con toda a miña boa voluntad, tanto eu como toda a miña directiva, ao cual tamén xa o saben que lles estou agradecido, pero para min foi un placer, conocín a moitísima xente a conta de Club Deportivo Arenteiro, xente encantadora, como poden ser aqueles tolos que se poñen detrás da portería todos os domingos, pero de verdad que satisfeito e con ganas de que, sexa como sexa, o Club Deportivo Arenteiro siga crecendo e nos siga levando a sitios insospeitables. Pois sí, eso é o máis importante de todo e penso que é o que todo afeccionado e siareiro e socio de Club Deportivo Arenteiro quere. Dende logo que sí, verdad, Gonzalo? Sí, yo simplemente ahora ya también por cerrar, sumarme, ¿no?, a este broche que estáis dando vosotros dos, en el sentido de decir que, lo dicho, al margen de los errores, que los ha habido, como no puede ser de otra manera, creo que en un club deportivo lo que más ha de primar es lo deportivo y que la realidad objetiva y palmaria es que, bueno, llegasteis a un equipo en tercera división y que hoy estamos séptimos, octavos, creo, bueno, después del terrible robo perpetrado ayer en Espiñedo, en primera RFEF. Entonces, desde aquí, pues bueno, en ese sentido, un sombrero y animaros a que sigáis y a tratar de seguir mejorando en los aspectos que haya que mejorar y que para arriba con todo, que el club lo merece y seguro que saldrá todo bien. Unha cosa que no deberíamos de cerrar esta conversación sin mencionarlo, son esos más de 300 chavales y chavalas que están vistiendo los colores del Club Deportivo Arenteiro, eses dos equipos femeninos, dos, no uno, dos. Ese equipo promesas, bueno, yo creo que socialmente, pues el club también está dando ese paso, ¿no?, para que quede arraigado en nuestro entorno. Y, lógicamente, pues en todos estos 4 años soy consciente, creo que de todos los fallos que tuvimos, de los que seguimos teniendo, pero también son fallos de los que aprendemos todos los días y que de alguna manera pues vamos a intentar, siempre estamos intentando mejorarlos. Y a partir de ahí, pues animo a cualquier socio, joder, que dé el paso, que no pasa nada, que esto es gratificante, laborioso, pero gratificante. Y en mí, pues tanto en mí como en toda, estoy seguro que en cualquier persona que estuvo en la directiva este año, pues estos 4 años pues van a tener los máximos colaboradores para cualquier proyecto que se presente de garantías. Pois sí, claro que sí. Pois nada, moito máis non hai que decir, creo que xa está bastante dito, e nada, darche outra vez a seguir sumando puntos, que ainda nos quedan a polo sétimo, a polo Ainda quedan tres partidiños, intentar meternos aí na Unha cousa, Club Deportivo Arenteiro solamente sabe facer cousas épicas. E vamos ter un partidazo en Salamanca. En Salamanca. Vai ser, penso que sí. Vai ser unha final e vamos a disfrutar dela ali. Dende aquí espero que se movilice toda a xente, que, bueno, o que falaba moitas veces Javi Rey, Alex Vázquez, de que se normalizan moito as cousas, creo que hai que aproveitar cada partido deste clube e penso que ese día tamén será unha ocasión bonita para desplazarse hasta as terras charras. Así que nada, moitas gracias, Argimiro, xa sabes que está a túa casa, estás benvido sempre que queras, e nada, un placer terte por aquí. Unha aperta a todo o mundo. Gracias. Veña, venga, hasta logo, Argimiro. Chao, chao. Saúdo. Xa rematou o verán, xa teño frío. Estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo sin frío. Non me importa que non estés, este frío provócame estrés. Por min quedamos as 3, por favor, cho pido. Quero quedarme esta noite contigo, baby. Quero quedarme esta noite contigo. Cántame, babe. Candela, dame candela. Estamos no verán e fai un frío que congela. Candela, dame candela. Apreta forte os labios, que eu apreto forte as pernas. O verán pasado feu mellor, xa cho dixo eu, onde está a Galicia caníbal? Tuvemos 3 días de playa, 5 de chuvia e 20 de farra. Por eso quero teu calor, por eso quero calor, quero calor, quero calor, quero calor. Quero quedarme esta noite contigo, baby. Quero quedarme esta noite contigo. Cántame, baby. Candela, dame candela. Oh, estamos no verán. Bueno, pois nada, xa volvemos a estar aquí con todos vos tras esta interesante entrevista co presidente del Club Deportivo Arenteiro. E nada, como xa vedes, temos por aquí de volta de novo o gran Carlos de Inglaterra, así que nada, un placer terte por aquí de novo, Carlos. Aí estamos. O placer é meu que volver a estar por aquí despois duns meses de ausencia. Parecíame algo oportunista e excesivo retornar a semana pasada despois do que pasou en Riazor e do que xa falastes de forma extensa no programa na última entrega e nada, pois a falar agora do Lugo e a tratar de analizar o que nos queda, que, como dixo Marnotes, ten pinta de que vai ser unha final en Salamanca. A verdade é que sí. Bueno, pois nada, eu hoxe, como estou un pouco de fío conductor do programa, prefiro que empecedes vos un pouquiño a analizar o que foi o partido de onte, domingo, 7 da tarde, resultado de 1-3 no Espiñedo. E nada, que como viches o partido, que vos pareceu, comentádeme un pouquiño. Carlos, empeza ti, que chegas de novo, entre comillas, outra vez. Pois o partido non fai falta tampouco, non hai que entrar en nun análisis con moito detalle, porque ao final ten dúas partes claramente diferenciadas. A primeira media hora de dominio total de Clube Deportivo Arenteiro, un asedio completo. O Lugo non se presentou no campo nese comezo do partido, moitas ocasións, moitas chegadas, tanto en xogo dinámico como exclusiva, pero bueno, alégrome por ese gol de Manín e nada, despois o árbitro decidiu cambiar o sino e o rumbo do partido cunha expulsión moi rigurosa por doble amarela a Jordan Sánchez, que a verdade aínda non termino de entender o que pasou e nada, a partir de aí pois o Lugo empezou a facerse máis forte no xogo de 11 contra 10. O Arenteiro aguantou un pouco o chaparrón na primeira parte, pero despois na segunda, pois, basicamente, tanto vai como din, o cántaro a fuente, que ao final pois acabou rompendo e nada, un 3 puido ser o resultado máis abultado. Non tuvo a tarde tampouco máis acertada Pablo Brea, que é unha mágoa nese aspecto, pero sí, un 3, supoño que falaremos despois das declaracións do adestrador de Lugo, de Trasorras, que penso que ningún dos presentes aquí comparte, pero bueno, un partido para olvidar nese aspecto, no término de resultado. Gustoume como planteou a rolda de prensa pos partido Javi Rey, e nada, máis cero, positivo que o Lugo celebra tanto unha vitoria no Espiñedo contra o Club Deportivo Arenteiro, un equipo que ata o ano pasado estuvo, non sei, 10, 15 temporadas en fútbol profesional. Eso fala ben da nosa temporada, pero unha pena porque nós tamén temos batallas aínda sin pechar. Sí. Eso mismo, está claro que seguimos dependendo de nós, porque si sumamos todos os puntos que quedan, tendo en conta ese enfrontamento directo con Unionistas, pois accedemos á Copa, que é o obxectivo que nos queda, porque penso que xa matemáticamente o playoff de ascenso creo que quedan 9 puntos en xogo, xa estamos a 10. Xa está fora. Sí, a non ser que haxa esa carambola co Celta, pero bueno, algo moi improbable. Nada. No, é o obxectivo que queda, seguimos dependendo de nós mesmos, o equipo entendo que chega en boa dinámica e nada, xa falaremos máis tarde deso. E Gonzalo, ti que? Ti que me contas do partido? Sí, yo, o sea, yo creo que el análisis es hacer mías las palabras de Javi, ¿no? El titular que sacábamos en redes sociales. O sea, fuimos infinitamente superiores mientras nos permitieron jugar en igualdad. En el momento en el que el colegiado decide que en el minuto 28, con una falta en el medio de campo, cuando 2 minutos antes acababas de sacar una tarjeta amarilla, es motivo suficiente para dejar una hora a un equipo con 10 jugadores con lo que nos estamos jugando, porque al margen de lo que se lee en redes o de lo que pueda parecer, pues también por lo que hablábamos con Argimiro antes, ¿no? Estar en Copa del Rey es dinero, estar en Copa del Rey es repercusión, estar en Copa del Rey para un club como el Arenteiro es muy importante. O sea, la Copa, claro, aquí puede ser que mucha gente tenga metido en la cabeza lo que es la Copa para un equipo grande, ¿no? Que es como casi un estorbo en mitad de la temporada, hasta que se mete en semifinales o en cuartos de final los equipos top, parece que la Copa no le importa a nadie, pero que para equipos como nosotros, como el Arenteiro, es una competición importantísima por muchísimos motivos y nos la estábamos jugando y por culpa de un señor que ha cobrado por lo que hizo ayer y que el fin de semana que viene estará cobrando otra vez por volver a hacer lo mismo en otro campo de la categoría, nos vemos privados de un +3, porque apuesto sin el más mínimo ápice de dudas de que este partido 11 contra 11, no voy a decir que se gana, voy a decir que se gana abultadamente, porque lo que vimos en esa primera media hora fue un Lugo achicando aguas y un Arenteiro completamente volcado sobre el área del Lugo. Entonces da aún más rabia, aún más coraje que un árbitro venga a joder el partido, a joder una posible clasificación a Copa del Rey. Y lo dicho, que eso ya es una cruzada mía, una pedrada mía, pero de que no puede ser el tema de que los árbitros actúen. Yo entiendo que es muy difícil pitar, pero siempre sin consecuencias, no se puede hablar de ellos, no se les puede protestar, no se le puede decir nada, la federación sale a defenderlos cada vez, el comité técnico de árbitros sale a defenderlos cada vez, ya está bien, ¿no? Igual habría que empezar a decir también claramente que son muy malos y que deberían mirarse el ombligo y empezar a ver qué pasa, porque situaciones como esta pasan todos los fines de semana. Sí, dende logo que sí, estaba aquí mirando unha cousiña e non podo estar máis de acordo no que comentades. Non podo facer ningún análisis porque xa entre os dous fixechen deso que foi o análisis do partido, tamén señalando a Javi Rey que hubo partido hasta o minuto 28, a partir de aí pois evidentemente Acabouse. podemos analizar moitas cousas. De feito, pois eu quedome ca entrega de Club Deportivo Arenteiro, desa defensa mentras se puido xuntiños, na que o Lugo, bueno, certo que chegaba, pero tampouco sen moita sensación de perigo hasta esas dúas bueno, empate, que, bueno, ven chegado dunha xogada un pouco desafortunada para min, pero, bueno, esas dúas accións despois de Pablo Brea, que eu non quero poñer o foco nil, porque non o merece, e non é un partido onde haxa que poñer o foco en Pablo, senón todo o contrario, senón darlle ánimos de que siga pa diante, que, bueno, errores témolos todos, e o importante é subsanalos, non?, por así decirlo. Quédome tamén ca nota positiva, aínda que estragada polo árbitro, que non só estragou o partido, senón estragou a volta de Marquitos o 11, viuse obligado Javi Rey a incorporar a Pol Bueso no eixe central para mandar a Germán ao lateral dereito, entón ter que sacar un home de ataque como foi Marquitos, doume moita pena por el, porque volvía a titularidade precisamente tras ese partido no que se lesionou frente ao Lugo na ida, no Anxo Carro, e deume moi mal sabor de boca, e teño que comentar pois respecto ao árbitro que bueno, que me parece que xa non só pola expulsión, hai moitas xogadas en tema faltas, outra que lle fai a Pablo Brea que casi termina en gol o dianteiro do Lugo en que non pita nada e está diante da xogada e o ve. perfectamente, unha xogada coa que estábamos falando Algemiro antes fora de cámaras, que era un saque de banda que saca o Lugo, reboamos balón, casi mete Manín o gol e despois dese disparo volve pitar e dá saque de banda a favor do Arenteiro. Non sei, foron moitas cousas incomprendibles, tema de que non se podía falar con el, como decía Javi Rey, que a mínima che sacaba cartón ou expulsaba, como expulsou a Manuel Cid, que foi o delegado deste partido. Entonces, hai cousas que non se poden permitir, podes ter unha actuación arbitral mellor ou peor, pero penso que se eles queren respeto como estamento arbitral, penso que o que teñen que facer é empezar a respetar tamén xa non só o equipo, aficións, o que comentaba Gonzalo, sponsors, que ao final isto é tema de que xogar a Copa do Rei ou non pode ser unha gran diferencia, e penso que onte a Club Deportivo Arenteiro se lle tratou como un equipiño máis da categoría e penso que non se debe de facer nin como máis grande nin como máis pequeno, no meu modo de ver. Polo resto, pois, analizar o partido tras esa expulsión, cando estou de acordo no que di Gonzalo de que eu penso que o partido podía acabar en goleada, vistas as trazas como iba o partido, e como eu xa dixen aquí na previa, que me parecía que iba a haber un resultado abultado, pero bueno, unha vez pasa isto, calqueira análise futbolístico penso que carece xa de sentido. Entonces, bueno, Tiña pinta de que o resultado iba a ser abultado, porque nesa primeira media hora, eu acordo, a comezos de tempada, unha cousa que sempre lle exixíamos ao Club Deportivo Arenteiro era que non contemporizase tanto nos comezos dos partidos e que salise a gañar. É unha cousa que foi traballando e mellorando ao longo da tempada. É un exemplo, por exemplo, na primeira volta no que fixo eso foi o partido contra Unionistas, no que se foi desde unha tromba ao comezo, e nese aspecto recordoume o partido contra do Lugo nesa salida, ese gol non tan tempraneiro como no partido contra o equipo charro, pero sí, un dominio total e absoluto, e sacaches ti o tema da mágoa de ter que quitar a Marquitos, ter que recompoñer e rediseñar o esquema táctico, pois tamén nese aspecto resaltar a boa predisposición do xogador porriñés, non? A pesar de ter que ser cambiado de forma forzosa e non por unha lesión, pois marchouse con bo xesto do campo, pola tele veuse que tuvo un saludo moi moi agarimoso con Javi Rey, dando a entender que entendía a situación, que era unha pena, e eso demostra pois que o equipo pois que sigue sendo unha piña que está moi unido. En ese aspecto, pois penso que podemos ser optimistas para o que queda. Es que al final, lo que. Perdón, Milito, no, que No, iba a darvos paso. Decía que al final estamos hablando, ¿no?, de disfrutar este tramo final de año, ¿no?, con todos los jugadores disponibles. Joder, es que ayer saltamos al campo, por ponerlo en perspectiva, que lo estábamos hablando en la grada, ¿no? Marino Illescas, Vicente Esquerdo, Pibe, Luis Chacón y Marquitos. Es que juntar cinco jugones así, es que ya no estamos hablando de ganar 5-0, de perder 1-3. Joder, estamos hablando de lo divertido y lo bonito que estaba siendo el partido. Es que estaba siendo una manera de asociarse, juntándose, generando espacios. Es que estaba siendo preciosismo. O sea, estábamos en un partido, es decir, joder, de decir, hacía mucho, mucho, mucho que no me divertía tanto en Espiñedo y que te tengas que ver privado de eso pues por eso, pues porque un tipo decide venir a ser protagonista. Y digo, basta ya, ya está bien de árbitros protagonistas, joder, porque, o sea, lo que no puede ser, es que además me acuerdo perfectamente, no sé quién es el jugador porque no lo recuerdo, después de, no sé, y tampoco recuerdo si fue una falta o un saque de banda, un jugador del Lugo pega un balonazo en la espalda con el balón sin estar en juego a Vicente Esquerdo y el árbitro va allí, tranquilos, calma, no sé qué, lo otro, lo de la moto. 5 minutos después, tras amarilla a Jordan, la primera amarilla se puede sacar, porque se puede sacar. Es una falta, llegas mal, tal, sacas la amarilla. 2 minutos después, una falta en el medio del campo. Porque a mí si me dices que es 15 metros más adelante, pues yo qué sé, yo igual digo, yo no la sacaría, pero puede haber un argumento. Pero una falta en el medio del campo, que no es dura, que no tal, echas a Jordan. Y a partir de ahí, un partido en el que no pasa absolutamente nada. Yo no vi, en todo el partido, no vi una entrada fea. No vi una protesta fuera de lugar, no vi nada, joder. O sea, nada. Y dices tú, ¿cómo te puedes ir de este partido? No hice el conteo, pero ¿cuántas tarjetas se sacan en total? ¿Siete, ocho en el partido? Seis, sete, por aí. Solo por aí máis ou menos tiña contada eu. Entonces dices, y no pasó nada, joder, nada. Entonces dices, bueno, pues eso, este señor, pues eso, probablemente ahora mismo esté, pues, en su casa tranquilamente contando billetes de lo que le dieron por arbitrar este fin de semana y en eso estamos, ¿no? Entonces, bueno, es que fijaros lo que consigue, que al final es eso. En lugar de estar aquí hablando de fútbol, pues parece que venimos casi a manifestar el enfado y a frustrarnos cuando teníamos que estar aplaudiéndonos de lo que vimos, ¿no? Del equipo, que fue maravilloso. Sí, no, é que en cuestión de fútbol é que pouco se máis se pode comentar respecto ao tema. Concordo no teu de que estaba sendo unha superioridade aplastante, o Lugo non cenzaba dous, tres pases seguidos, a línea de centrales estaba vivindo no medio do campo, por así decilo, e bueno, pois para min é unha mágoa. E bueno, non sei, Carlos, se queres comentar esas palabras de Trasorras antes de finalizar e pasar paso á clasificación. No, porque o de Trasorras o estaba seguramente o Arenteiro xogando como se preparou durante a semana, digamos, en igualdade de condicións. Entón, a min esas declaraciones pareceronme completamente fora de lugar. Unha mexada. Sí, efectivamente, unha mexada fora do tiesto por completo. E cónstame polo que se vía en redes sociais, non?, de seareiros de Clube Deportivo Lugo, que a pesar da vitoria, pois había moito enfado, non só ca directiva, senón incluso co propio Trasorras, ca forma ca proposta de partido, digamos, que se viu nesa primeira hora, que quizáis a análise máis xusta que se pode facer. Sí, eu non, en canto a proposta de Trasorras tampouco me pareceu mala, pero é que creo que o Arenteiro non deixou sacar as virtudes que pretendía sacar Trasorras, porque recordo presións altas a saque de portería de Brea, o Arenteiro salir moi cómodo, aínda porque a presión era totalmente descoordinada, e penso que outra cousa que non se fale de baño nesa primeira media hora non hai outra palabra, me parece a mí. Así que polo resto, pois, Mira, Trasorras entendo que se debe ao Lugo e pode dicir misa, pero bueno, non me creo ningunha das súas palabras. Trasorras es una persona que se ve claramente por cómo está actuando últimamente que es una persona con bastantes problemas de ego, etcétera, etcétera. Después de cuatro jornadas sin ganar, con un equipo con uno de los presupuestos más altos de la categoría y con jugadores de segunda división algunos, la semana pasada ganando en el descuento como ganas, mandando callar a tu propia afición. Ayer en Espiñedo, en el 2-1, mandando, yo me suelo colocar detrás del banquillo visitante, con el 2-1. Por si acaso. Mandando perder tiempo, calma, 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 con el 1-3, pidiendo al equipo ir arriba para intentar hacer más sangre de cara a la galería. No sé, me parece un tipo que es eso, que debería preocuparse más por preparar a su equipo, si es que sigue siendo su equipo a final de año, si Tino Saqués no saca el revólver otra vez. Entonces, no sé, le diría, le aconsejaría que mirase para su propio ombligo, que su trabajo está mal hecho, que su equipo está haciendo una temporada lamentable y que se preocupe de lo suyo y que nos deje disfrutar a nosotros en Carballiño. Totalmente. Bueno, Darío, podes por aí, que está off the record, podes poñer por aí a clasificación? Aí está, aí a temos. Bueno, pois temos que dar esa mala nova, non? De que nos pasa o noso rival, Unionistas, coa victoria que conseguiu este fin de semana, se non recordo mal, no campo do Teruel, pode ser, non? Un gol a dous, se non recordo mal. Colócanse sétimos, nos baixamos á octava posición. Bueno, xa comentar que matemáticamente non temos ningunha posibilidade de xogar o playoff, máis esa remota posibilidade de quedar sextos do descenso do Celta, bueno, unha posibilidade moi, moi remota xa. Entonces, bueno, que como vedes estas tres últimas xornadas coa clasificación aí postiña? Pues que hay una final en la última jornada, ¿no? Que partidos temos? Celta, Fortuna, Unionistas e cal é outro? Fuenlabrada o Fuenlabrada, próximo, que é o que vamos falar sí, agora certo, rapidamente. Certo. Y Unionistas tiene Real Sociedad B, Rayo Majadahonda y nosotros. No creo que haya una gran diferencia No. en cuanto a calendario, ¿no? Se podría decir que ambos equipos tenemos un partido a priori más sencillo y otro a priori más complicado. A estas alturas de la temporada y en esta categoría decir esto es súper atrevido porque el propio Rayo Majadahonda, ¿no? El otro día se pone 2-0 Osasuna B, Rayo Majadahonda completamente descendidos y acaban remontando, ¿no? Entonces, lo de fácil o difícil, pongamos cuarentena y con todas las comillas, pero todo apunta a que iremos al Reina Sofía a jugarnos esa plaza de Copa del Rey. Y bueno, yo creo que deberíamos afrontar esto con optimismo porque, joder, venimos de empatar en Riazor, venimos de darle un absoluto meneo al Lugo, como dice Javi, mientras nos lo permitieron, y yo creo que el equipo está con la flechita para arriba y que puede conseguir el objetivo. Pois así é. Pois nada, un pouquiño máis que comentar sobre a clasificación. Bueno, comentar, se queredes, que, bueno, non sei xa, bueno, Rayo Majadahonda xa é equipo de segunda ref, comentar que o Deportivo a fin de semana pode proclamarse campeón e despois así as cousiñas que quedan pois son esas tres posicións ao millor de descenso, máis quizáis esa última posición de playoff, que a Cultural aínda ten algunha opción, non? Así que nada, podemos xa ir pasando a previa do partido contra o Fuenlabrada e comentar o que se virá ese próximo sábado ás 8 da tarde. Poucas cousas temos claras nesta vida. Poucas cousas temos claras nesta vida. A lúa escapado, sol a noite, escapado día. A lúa escapado, sol a noite, escapado día. Unha cousa teño clara nesta vida. Unha cousa teño clara nesta vida. Quero ir contigo os dous xuntos a romerías. Quero ir contigo os dous xuntos a romerías. Levar a roupa de estrea, deixará de cada día. Quero ir contigo os dous xuntos a romería. Bueno, pois nada, como xa sabedes, antepenúltima xornada, o próximo sábado, xa esquecendo o partido de onte contra o Lugo, pois é o que se ven, non? Que é o Fuenlabrada, equipo que se está xogando o descenso, que por poñervos un pouquiño así en contexto de como é a situación do cadro madrileño, pois decir que fai dous partidos cambiou de adestrador, entrou Alfredo Sánchez, bueno, pois é un equipo que está nunha dinámica moi negativa. Falaba Luis Aragonés, como todos sabedes, que as ligas decídense neses últimos 10 partidos. Penso que o exemplo do Fuenlabrada é un exemplo claro desas palabras do sabio de Hortaleza, nas que o Fuenlabrada nestes últimos 8 partidos non conseguiu a victoria, de feito solo punto en tres deles. Estuve mirando un pouquiño, creo que non teñen baixas por sanción, teñen así algún xogador tocado, como é o caso de William de Camargo, que xa non xogou no último partido. E, bueno, non sei que esperades deste partido o sábado en terras madrileñas, en Fuenlabrada. Doulle eu logo. Sí, Sí, dalle. Dale. Sí, no, o que dicía Milito, un equipo que leva máis de 2 meses sin vencer, pero eso sí, a última vitoria na casa contra a Ponferradina. E isto empata co que dicía antes Gonzalo, que a estas alturas da película falar de partido sinxelo, partido complicado, casi resulta unha excentricidade. A min recórdame o partido non só pola proximidade xeográfica, a visita que fixemos a primeira volta que estaba hundido na absoluta miseria, nos chegamos en boa dinámica, aínda, bueno, penso que viñamos de perder en Copa contra o Burgos ou algo así, e tamén salíamos a priori como favoritos e quizáis foi un dos peores partidos da temporada do Club Deportivo Arenteiro. Non digo que se vai a repetir esta fin de semana, pero sí que penso que vai ser un partido moi, moi complicado, que nos vai costar moitísimo gañar ou sumar algo, sacar algo positivo de alí, porque eles estánse xogando a vida, xa non é unha cuestión metafórica, pero literal, están 2 puntos por encima do descenso con tres xornadas por disputar. Entón eu quero ser optimista, pero penso que vai ser o dos tres partidos que quedan, sendo o equipo que máis abaixo está na clasificación, penso que vai ser o máis difícil de gañar para Clube Deportivo Arenteiro. Incluso por estilo, ¿no? Aquí llevamos debatido muchas veces, ¿no? Estas semanas, que al Club Deportivo Arenteiro lo que más le cuesta es atacar esos bloques bajos, defensas de cinco sin espacios, ¿no? Porque es muy difícil, ¿no? O sea, le cuesta a cualquier equipo, pero al final mover a un equipo que está muy metido atrás rápido y demás es muy complicado. Y yo entiendo que ellos van a jugar a eso. Van a jugar, no sé si han cambiado mucho tácticamente, honestamente no lo sé, pero entiendo que por lo que vi antes en alineaciones y demás, siguen con su defensa de 5, entonces yo entiendo que lo que nos podemos esperar es un dominio al menos posicional del Arenteiro y que el partido dependerá muchísimo del acierto en las ocasiones que tengamos. Entonces, ¿qué podemos prever? Pues que si la primera que tienes la enchufas, se abra el partido y ellos se diluyan, o que un partido de estos que se te pone cuesta arriba, que no acaba de entrar la pelotita, que te lleguen un balón parado y te puedan vacunar, ¿no? Entonces, yo creo que somos favoritos y creo que no hay que tener miedo a decirlo. Repito que creo que estamos en una buena dinámica y además, bueno, espero que podamos volver con el +3, que podamos llegar a Salamanca jugándonoslo todo y, oye, si aún por encima ayudamos a que descienda el Fuenlabrada, pues aquí este que habla, doblemente feliz. Eu penso que non é un equipo tan defensivo como era antes con Carlos Martínez, senón que, bueno, creo que non sei se se está xogando con 4 ou 5 defensas, pero bueno, ao que vou, o que quería comentar, é un equipo que leva cinco xornadas seguidas sen marcar gol. Eso tamén hai que telo en conta. É un equipo que lle costa un mundo facer gol. Eu xa o comentaba na primeira volta cando colleitaba eses resultados ao final do partido, mesmo en Espiñedo sacou un punto en extremis, e é un equipo que lle costa moito xenerar arriba, a verdade. Entonces, penso que hai que coller, olvidar, esquecerse totalmente do partido do Lugo, sair como se fora un partido na casa, ir a por eles, seguro que eles veñen con moitas dúbidas, penso que nesas dúbidas hai que sacar a mellor versión de Club Deportivo Arenteiro e dar donde lle doi, que seguramente Javi Rey sabe o de sobra, e penso que temos un obxectivo por diante moi bonito, como é a Copa do Rei. Estou seguro de que Javi Rey non vai salir a especular en Fuenlabrada e penso que o Arenteiro ten que dar un golpeciño outra vez na mesa para decir: "Aquí estamos, contade con nós, que nós vamos pelexar isto hasta o final", e non teño dúbida de que vai ser así. Milito, no sé cómo ves, ya por cerrar esto, ¿no? ¿Cómo ves el tema del posible 11? Estamos sin sanciones, creo, ¿verdad? No, sí, bueno, temos a sanción de Jordan por expulsión. Bueno, sí, bueno, pero digo, por acumulación, lo que por sea, acumulación creo que non, por acumulación non, temos varios apercibidos que hai que xestionar eso ben, hai que ter moito cuidado nestas últimas siguientes dúas xornadas por eses apercibidos que son Javi Moreno, Iván Ramos e Álvaro Ramón, se non lembro mal, xogadores moi importantes todos, pero sí, non temos ningunha sanción máis alá da expulsión de Jordan, que supoño que será un partido. Entendo que en portería sigue sen haber o debate, penso que o millor outro día xa estaba Manu Figueroa no banquillo, o mellor xa pode estar recuperado, pero entendo que seguirá Pablo Brea na porta, hai que seguir dándolle confianza. E logo penso que a línea de 4 vai ser a que foi inmediatamente despois da expulsión de Jordan. Penso que Javi moverá a Germán ese lateral dereito e teño a dúbida de que poida entrar Pol Bueso e Viza, pero bueno, se outro día se decantou por Pol Bueso, entendo que fará o mesmo en Fuenlabrada e Álvaro Ramón pola esquerda. Non sei se tedes así algunha disparidade de opinión respecto a isto. Sí, No, sí, yo penso creo que que é o máis obvio. Yo diría que si Vitra está recuperado, que al final sabemos que viene, que no acaba de estar al 100%, yo creo que si la idea de Javi es tener la defensa adelantada, tal vez Vitra sea mejor opción de cara a corregir hacia atrás, ¿no? Es un jugador más rápido, un jugador con más solvencia en esas situaciones. Entonces yo creo que si Vitra está completamente recuperado, yo apostaría por la titularidad del bueno de Vitriña. Vale, no medio do campo entendo que seguirá a continuidade do doble pivote máxico, non? Vicente Esquerdo e Marino Illescas. Sí. Non temos dúbida sobre eso, verdad? Tampouco. Eso es. No. Vale. Donde pode haber un poquiño máis de dúbida é nesa liña de tres media puntas, non? Outro día deuselle entrada como titular a Marquito, xa o comentamos. Pensades que despois dese troco que se lle vai dar outra nova oportunidade o 10 de Club Deportivo Arenteiro ou vedes algunha outra modificación aí no, nesa liña de tres? Lo espero, lo deseo y fantaseo con que así sea. O sea, hay que dar continuidad a esa maravilla de 30 minutos, poner a los jugones todos bien juntitos, porque lo dicho, yo creo que la muestra que tiene Javi, al margen de cómo entrenen durante la semana y del plan de partido de Javi, que evidentemente lo sabe él y no nosotros, visto lo visto en esa media hora, es que me parece casi inmejorable. Carlos, ti que opinas tamén? Sí, no, xa te vexo sentar ca cabeza. No, estou de acordo. O pibe Marquitos Chacón foi un pouco que nos deu ganas de vivir, digamos, en comezo de temporada. Unha pena coa lesión de Marquitos que se truncara, tuveron que vir incorporacións que aportaron moito ao longo da tempada, pero bueno, penso que a modo de último baile, tendo en conta, como dixo ahora Gonzalo, a pequeniña mostra de 30 minutos, penso que teñen que xogar esos tres e arriba, pois entendo que non haberá moitas dúbidas co tema de Manín. Exactamente. En dianteira eu penso que vai repetir Manín, outro gran partido, esta vez con gol, saindo titular, e penso que aí non hai dúbida, e penso que Manín será da partida tamén. Así que non, sí, estamos de acordo no 11, non, que non creemos que haxa moita sorpresa por parte de Javi Rey. E bueno, dous temas máis para rematar o tema da previa de Fuenlabrada. Un, tema porra, empeza ti, Carlos, que volviches. Pois eu vou dicir que vamos a gañar encaixando un 2 con goles de Marquitos e outro de Manín. Gonzalo? 0-1, 0-1. Eu vou dicir un 3. Despois de decir os resultados, sí, un 3. Necesito resarcirme do domingo pasado. Comentar respecto que xa estamos falando de Porra que o anterior partido, en ese sorteo que temos aínda aberto do Rizo con Azteca, non houbo acertantes, así que mañá ou pasado sacaremos novo sorteo pa o partido contra o Fuenlabrada. E un último apunte antes de dar paso á última sección de novas, e é que a xente que teña pensado desplazarse a Fuenlabrada a ver a Club Deportivo Arenteiro, que sepa que non se venden entradas visitantes, que hai que ver o partido desde un parking que está pegado ao propio campo do fútbol nun dos laterales do Fernando Torres, así que o sepades como apunte. Así que nada máis, penso que está todo dito como previa do partido e vamos a pasar con esa última sección que nos encanta a todas, que non é outra sección como de novas. Saleu de viaxe. Non creo que o collas. Non creo que o collas. Esta volta non colles. Esta volta non colles. Bueno, pois nada, xa estamos aquí de novo, apurando os últimos minutiños que temos, que hoxe o produtor tense que ir rapidiño, que ten cousas que facer. Así que nada, Gonzalo, tiñas aí pa comentar unha cousiña antes de nada. Sí, bueno, por comentar, ¿no? Que cuando hay así algo reseñable, ¿no? En la base, pues también comentarlo. El Arenteiro B o Arenteiro Promesas, honestamente ahora mismo no sé cuál es la nomenclatura correcta, certificó su pase al playoff, ya que el Coles pinchó, entonces se van a jugar el ascenso a Primera Regional contra el Muiños. Aún no se sabe si juegan la ida en casa y la vuelta fuera o al revés, dependerá de esta última jornada, pero bueno, desde aquí mandar mucho ánimo a los chavales del B y que ojalá logren el ascenso, porque, oye, cuanto más arriba esté, más fácil será tener a chavales de más nivel y mejor será, ¿no?, todo ese proceso bueno, de mejora, ¿no?, de cara a que algún día pueda nutrir al primer equipo. Pois sí, aí enhoraboa a ese Arenteiro Promesas. Carlos, ti tamén tiñas aí algo apuntadiño, non? Pa comentar nesta sección que tanto nos gusta. Sí, efectivamente, a miña sección, que sempre foi a miña sección favorita, eso non cambiou co paso dos meses. Apuntarme tamén a felicitación aos chavales do Promesas, capitaneados por o licenciado Mar Barreiro. E nada, tamén destacar que a pesar do ambiente así un pouco arisco que houbo na grada, comentaba, eu creo que é Jacobo, no chat de YouTube, dicindo: "É certo que nunca agrada corear a un cántico con tanta forza como os fuera, fuera ao árbitro". Pois hai que salientar que a pesar de eso, que non se traduciu no campo, non foi un partido bronco e tampouco nas relacións entre as aficións. Houbo moi bo ambiente polo pueblo entre a xente de Clube Deportivo Lugo e de Clube Deportivo Arenteiro, xa non solo na previa, pero incluso facendo unha previa da previa, non?, en diversos locais da hostelería do Carballiño e nada, pois parece ser que houbo moi bo ambiente e alegrámonos deso. Pois sí. Bueno, non sei se tedes algo máis que comentar, se non paso o que teño que comentar eu. Non é outra cousa que, bueno, xa algúns o vichen o domingo, que a peña, pois as tropas de Flores están vendendo rifas, non? Vaise facer un pequeno sorteo en colaboración co ambas entidades ou ambos grupos, como lle querades chamar, tanto da Peña de Tropas de Flores como de Endobar la Cantina. Entonces, se queredes comprar, as rifas son a 1 euro, 1 euro por número. Vai haber tres sorteos. O primeiro dos sorteos vai ser unha sesión de masaxe na Clínica Fisaúde, vale? O segundo dos premios será unha cena para dúas persoas no Bar Paco, Bar Paco aí pretiño bueno, nesa calle de Viños que todos coñecemos, non? Que tanto nos gusta. E a terceira, pois é unha cousiña que teño eu por aquí e que xa vos la vou a amosar, e dende aquí quero dar gracias a todo o plantel do Club Deportivo Arenteiro, que é esta camiseta de Club Deportivo Arenteira firmada por todos os xogadores. Que aquí a tedes. Aí está. Vale, aí está. Perfectamente. A camiseta da Liga. Non sei se se ven as firmas, supoño que sí, non? Algo se ve, algo se ve. Bueno, algo se intúe por aí, non? Bueno, pois ten nome por detrás, Milito? Ou é? Non, é Lisa, podedes dar o nome como vos queirades, se queredes poñerlle vos nome e número, pois o que vos queirades. Vale, aí. Milito. Dime. Lo que sí, yo creo que tienes que firmarla tú también. Yo creo que se la lleve quien la lleve. Eu sen problema. Se a persoa que a leve quere que eu lla firme, eu sen problema ningún. Eso, dende logo. É certo que bueno, a camiseta gaña estatus e caché ca firma de Milito. Claro. Sí, señor. Bueno, solo comentar que o sorteo producirase, aínda non sabemos donde, porque pode haber algunha sorpresiña para ese programa, e xa vos la iremos contando, algo a la antigua usanza, como lle gusta tanto a algún dos nosos colaboradores, algo vos podo decir deso, pero nada, comentarvos que o sorteo producirase, se todo vai como en principio, despois do partido de Unionistas, o día 28 de maio, creo que é martes, será cando procedamos ao sorteo no programa do Bar da Cantina, pois en directo. Sacaremos tres números, un número para cada premio, e nada máis. Se queredes información para comprar as rifas, podedes poñernos en contacto tanto con nós nas contas nas redes sociais, tanto das Tropas de Flores, e bueno, pois espero que participades todo o mundo e moita sorte para todos. E nada, eu xa non teño moito máis que comentar ao respecto. Non sei se vos deixades algo no tinteiro ou xa vamos dando paso a despedirnos. Podéis ir en paz. Sí. Eso mismo. Bueno, pois nada, moitas gracias a todos por estar aquí con nós unha semaniña máis. Gracias, Argemiro, outra vez por entrar aquí no bar. Gracias, Carlos, pola túa volta. Espero que siga sendo prolongada. Estaremos a semana que ven tamén por aí. Así me gusta. E moitas gracias a Gonzalo tamén, e moitas gracias tamén ao coproductor que está aí detrás, que tamén leo por aquí que deu a súa porra, que é un 0-2 para o partido do sábado. El hombre en las sombras. Sí, estálle collendo gustiño a eso de estar aí entre bambalinas. Así que nada, moitísimas gracias a todo o mundo, agardamos vos a semana que ven, recordade que tedes unha cita tamén o venres en Carballiño Deportivo, en Cadena Ser, e pouco máis. Onde nos vemos, Gonzalo? Na cantina. Aí está. Se do torneiro da festa eu fose sempre a primeira en sacarei a bailar os mociños, mociñas desta noite mesta. Se debullase as espías coas uñas longas de gata e da horta só apañase as espiñas e a mala erva que me mata. A miña tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Tatara, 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 tataravoa estaría contenta. Ta, ta, ta.